Moi boas, mister, que tal? Novamente por aquí. Bueno, xa confirmada a túa renovación, quero que nos fales un pouco dos detalles. Por que decides continuar un novo ano? E se tuveches ofertas de outros clubs? Bueno, boas noites. Por que decido renovar? É fácil, porque quero este club, amo este clube, eu son da Estrada, bueno, para min o é todo, estar neste posto, xa dixen, é moita responsabilidade que teño porque quero moitísimo este clube quero continuar aquí. É fácil, é moi fácil a resposta. Si tuven outras opcións, claro que sí, pero eso non, bueno, nin por un segundo pensei, nin dudei en continuar este proxecto, tamén falar cos xogadores, ver a implicación que teñen todos, ver o cariño que teñen todo o mundo este clube, bueno, é algo que a min gustame moito, por eso eu estou aquí na miña casa. Despois deste último encontro que o equipo disputou ata a primeira semana de xuño, algo histórico que fomos repetindo durante todas as rodas de prensa durante este ano, que lle espera a este Deportivo Estradense? Por que loita? Que crees ti? Cales son os cambios a seguir e os pasos a seguir? Bueno, é unha pregunta, é un pouco cedo para contestar esta pregunta, é mellor contestala en agosto, que seguro que me vas facer. Bueno, a ver, o que queremos crecer é seguir dando pasos hacia adiante. É o que ten que facer o clube. Eso non ten por que repercutir volver a ser segundo, prefiro. O que temos é que seguir dando pasos hacia adiante, buscar ser máis profesionais en todos os aspectos que podamos, sabemos o presuposto que hai, que evidentemente eso é moi importante, no mundo do fútbol, no mundo do deporte, o presuposto é moi importante, pero temos que seguir crecendo, intentar que a masa social, todo o ámbito que se creou nos últimos meses, que continúen con nós, para iso os xogadores, o corpo técnico, temos que dalo todo, porque teñen que seguir con nós, temos que intentar que esa masa social, xente que nunca veo o campo, siga con nós, a xente que xa viña sempre, pois evidentemente xa contamos con eles, son uns clásicos, e o clube ten que seguir dando pasos para adiante. É o obxectivo. O obxectivo é crecer, que crecer tamén ca escola, crecer co xuvenís, e ir crecendo. E unha última mensaxe que lle queras transmitir á afición? Pois moitísimas gracias polo ano pasado e que este ano pois hai que volver a pasalo moi ben como pasamos todos. Eles desde a grada, nós desde o campo, nós desde o banquillo, eles os xogadores desde o campo, temos que pasalo ben. Vamos intentar por todos os medios, todos os xogadores pois que sigan enganchados desde pretemporada. Temos que volver a facer outro bo ano e disfrutar deste deporte. Gracias. A vos.